Ben, imos entrar a analizar estas obras que nos quedan do tema de Goya e é completamente imprescindible, ao menos para estas dúas obras, os fusilamentos por unha banda e os mamelucos por outra, a carga dos mamelucos por outra, é completamente imprescindible que conozcades o contexto histórico e que vexades o vídeo que colguei a semana pasada. É imprescindible porque senón non se entende. Este cadro, xunto co outro, foron realizados 6 anos despois dos acontecementos de 1808 e, aínda que parezan que están na mesma liña, teñen diferencias, teñen similitudes e diferencias que iremos vendo. Creo que é unha obra que podemos analizar por contraposición, podemos falar dos mamelucos en contraposición cos fusilamentos e viceversa. Por que? Porque hai elementos comuns, pero hai elementos moi diferenciais. Estes elementos diferenciais, dende o meu punto de vista, son de gran interés a hora de entender a obra. Ben, empezaremos polos mamelucos e imos facer un abordamento da obra primeiro dende meramente o que vemos. Vemos unha imaxen de amoreamento de persoas cunha extrema violencia. Evidentemente, a obra neste momento pode nos recordar a outras obras de Goya, neste caso a serie de grabados Os desastres da guerra. Si consultades, si mirades Os desastres da guerra, veredes unha grande cantidade de similitudes no que é esa literalidade a hora de mostrar a violencia. Non hai unha demostración da violencia idealizada ou heroica ou non sei como definilo. Non hai. O que hai é mostrar unha violencia dunha maneira casi como cronista. Neste senso, si podemos falar, peso que o cadro píntase 6 anos despois, ollo con este dato, 6 anos despois dos acontecementos, si podemos falar de Goya como un cronista, porque o que observamos na imaxen, por unha banda, é o pobo de Madrid, e por outra banda os mamelucos, pero produces un amoreamento total de violencia onde, de alguna maneira, non aparece unha imaxen maniquea de bos e malos, non como si veremos nos fusilamentos, onde si hai unha imaxen maniquea de quenes son os bos e quenes son os malos. Neste caso, vemos que a violencia o cubre todo, e que realmente o que se trata é de mostrar esa situación histórica como sucedeu, e posiblemente Goya estuvese ali e fose unha testemunha directa daqueles acontecementos, e creo que si algo consigue a obra é mostrar ese momento específico de morte e de destrucción. Pasando a outros aspectos da obra, observamos na obra 3 planos de acción. Primeiro plano, onde vemos ese madrileño cunha daga na man dando morte ou matando a ese mameluco. Un segundo plano cunha serie de accións que de alguna maneira rodean esa acción principal, e por último un terceiro plano de gran amoreamento onde prácticamente non distinguimos máis que manchas que semellan cabezas, acompañadas dese paisaxe, que é unha paisaxe oscurecida, é unha paisaxe non idealizada, é unha paisaxe que con toda probabilidade ten bastante que ver co que foi aquela paisaxe, unha paisaxe onde o fume e onde outros elementos fan que esas arquitecturas non se podan apreciar dunha maneira, esa arquitectura que crea esa profundidade pola fuga que produce o edificio á dereita. Falando de outros aspectos en relación á paleta cromática da obra, neste caso Goya utiliza unha paleta moi cálida, si prestades atención ao predominio das cores ocres, vermellas, incluso hai algo de siena, amarelo. Hai unha grande paleta que ten que ver con ese tipo cromático, que ten que ver ca terra, que ten que ver cos tonos cálidos, que ten que ver con esa calidez que está tratada despois ca pincelada dunha maneira grosa, matérica, como é habitual na obra de Goya. Nesta obra volvemos a observar, por outra parte, unha falta bastante considerable de dibuixo previo. É unha obra pintada máis que dibuixada con anterioridade, como adoitaba a facer Goya, e cada vez irá facendo con maior intensidade. É un tipo de pincelada matérica. A pincelada matérica caracterízase por haber gran cantidade de óleo depositada
sobre o propio lenzo, é unha pincelada rápida, máis interesada en mostrar a expresividade, é máis interesada en mostrar esa sensación de movimento e de dinamismo da acción que en realmente mostrar unha realidade estática e perfectamente definida. Pasando xa á seguinte obra, Os fusilamentos, observamos que é unha obra que, aínda que ten moitas características que poderíamos atopar e que poderíamos comparar ca obra anterior, ten tamén moitas diferenzas. Vamos a analizar algunhas das diferencias, algunhas das características comuns. As principais diferenzas que podemos atopar no plano do análisis técnico e artístico fundamentalmente veñen dadas pola iluminación da escena, porque son escenas completamente diferentes. Entón, unha ten un tipo de paleta cromática determinada e a seguinte, os fusilamentos, obra que analizamos neste momento, ten unha paleta moito máis oscurecida. O tratamento pictórico é exactamente o mesmo, incluso no caso dos fusilamentos, quizás esa pincelada é todavía máis solta e todavía máis matérica. Novamente, o autor non pretende mostrar unha realidade completamente idealizada, senón mostrar dun modo expresivo no tratamento do pincel e no tratamento pictórico, mostrar esa realidade. Unha das grandes diferencias en relación á obra anterior, da carga dos mamelucos, é que apreciamos nesta obra unha carga de alguna maneira de autoría maior, no sentido de que Goya nesta obra toma un posicionamento claro, un posicionamento onde aparecen representados por unha parte víctimas e verdugos. O tratamento das personaxes que poderíamos asociar co pobo de Madrid, os fusilados e os que están esperando ser fusilados, é un tratamento claro, limpo, onde podemos identificar os personaxes, mentres que o tratamento do exército francés está deshumanizado. Se podedes ver, o exército francés non hai ningunha persoa que lle podamos apreciar o seu rostro, hai unha intención, supoño que clara, de deshumanizar a un exército francés e convertilo nunha máquina. Prácticamente o que observamos é unha máquina de represión, unha máquina de morte frente a un pobo en continuo estado de desesperación ante o futuro que lle espera. Este posicionamento tan claro, tan maniqueo, móstranos, de alguna maneira, unha posición por parte do autor. Para rematar ca obra, citar, de alguna maneira, que tanto esta obra como a anterior, pero bueno, especialmente esta obra, tedes máis información nos apuntes, botadelle unha ollada, van ser moi importantes ao longo da historia da arte. Ese tipo de tratamento tan expresivo, de pincelada rápida, de pintura matérica, vai ter unha influencia total no futuro. Vai a ser unha das obras admirada polos artistas das xeracións vindeiras e terá unha grande influencia na aparición de algúns sismos, como por exemplo o expresionismo e o impresionismo. Non podemos conceber a idea da aparición destes estilos xa no finais do século XIX e principios do século XX. Non podemos entender a aparición destes estilos sin entender esta obra e sin entender o que serán as pinturas negras de Goya.